reformas laborais xa. En segundo lugar, a non convalidación o próximo 3 de febreiro no Congreso dos Diputados do novo pacto social que ven enterrar os nosos dereitos e que significa consolidar as reformas laborais do 2010 e do 2012. E exiximos a aprobación dunha nova legislación laboral que restitúa os dereitos roubados e que permita a consecución de novos dereitos para ter un emprego e un salario dignos. E o cuarto, o dereito a negociar os nosos convenios colectivos en Galiza, onde os traballadores e as traballadoras poidamos ser quen negociemos de forma directa as nosas condicións de traballo e as nosas condicións salariais e non sexa en Madrid quen decidan por nós as cúpulas sindicais corruptas e burocratizadas. E se nos mobilizamos hoxe é porque temos que denunciar a fraude desta chamada nova reforma laboral, por moito que a pretendan envolver de propaganda. E despois de 10 anos de loitas e de mobilizacións, despois de 2 folgas xerais, vemos como queda intacta a reforma laboral do 2012, coa gravedade de que inclúe e se actualiza de acordo a satisfacer única e exclusivamente os intereses e as condicións leoninas que impón a Unión Europea para acceder aos fondos europeos. Quen dicían que estaban en contra, 10 anos despois, fan súa a reforma laboral do Partido Popular, a reforma de Raxoi. E estamos ante un novo exemplo, ante unha nova demostración de renuncia de UGT e Comisións a exercer de sindicatos de clase. Por que o PSOE e Unidos Podemos non cumpren o seu acordo de goberno? Por que non se atreven a derogar as reformas laborais cando teñen maioría social e maioría parlamentaria suficiente para facelo? Por que non o fan? A quen queren engañar? Pero quen é o que está co Partido Popular, coa dereita? Son aqueles que fan as súas políticas, como están a demostrar. Con esta reforma laboral, gaña o capital e gaña a patronal e o neoliberalismo. Con esta reforma laboral, gaña Feixó coas súas políticas que están a levar a clase traballadora galega e ao pobo galego a pique. Todo poder para os empresarios. Poderán seguir despedindo de forma despiadada, de forma fácil e barata. Poderán seguir facendo ERTEs, modificacións sustanciais das condicións de traballo. Poderán seguir rebaixando as nosas condicións de traballo e os nosos salarios. Poderán seguir descolgándose dos convenios colectivos. Estamos ante unha reforma laboral que recoita dereitos laborais, pero que tamén impón un mundo do traballo no Estado español inxusto, recentralizador, centralista e antidemocrático. En primeiro lugar, porque impón os marcos estatais frente ao dereito á negociación colectiva en Galiza. En segundo lugar, porque non remata coa eventualidade nin impide os fraudes nos contratos a tempo parcial. Porque os cambios nos tipos de contratación só se quedan iso, no cambio dos nomes. Os novos contratos formativos, os novos contratos de obra, os novos contratos fixos discontinuos, as novas facilidades para os ERTEs e ese longo etcétera que trae esta nova reforma é o mesmo do que tiñamos pero nunha versión apiorada e que impide que poidamos acabar cos abusos da explotación laboral e que poidamos ter unha solución para termos emprego digno e con dereitos. E en terceiro lugar, implantan seguridade laboral permanente, agora chamada flexiseguridade, e fai unha chega millonaria de cartos públicos en favor das empresas para que sigan facendo a seu libre albedrío o que queiran e tendo todos os mecanismos posibles para empeorar as nosas condicións laborais e salariais. Xa está ben
Nos non imos calar. E por iso nos movilizamos. E por iso agardamos que as forzas políticas, soberanistas e de esquerdas, non den un paso atrás e se manteñan firmes para facer posible que o non sexa unha realidade e poidamos impedir que esta reforma laboral saia adiante. A loita e a movilización é o único camiño para a conquista de dereitos, pero tamén para a execución de políticas alternativas favorables ao conxunto da clase traballadora e do pobo galego. Ánimo e adiante! Coa siga na rúa, a loita continúa! Viva Galiza Seime Socialista!